Cando decidiron poñer en marcha a campaña Ningún cativo sen xoguete, dende a inmobiliaria a comprar casa Mirabén de Boiro, non agardaban superar todas as súas expectativas iniciais. A través das redes sociais e co reparto de cartelería polo comercio local, chamaban a doazón de agasallos pros máis cativos. O éxito foi tal que a súa oficina situada no centro da vila quedou pequena para acoller os máis de 300 xoguetes doados polos veciños, que non dubidaron en colaborar para que todos os nenos reciban a visita dos reis. O que fixemos no comercio local, pois fixemos algúns carteliños para informar a xente por redes sociales, compartimos bastante en redes sociales e, bueno, xente que nos preguntaba hasta cando era, pois que íbamos, anteriormente un poquinho iba a ser o último día onte, pero a verdad que como de última hora estaba chegando tanta xente, pois decidimos ampliar un día máis e a verdad que, bueno, creo que Lupe incluso eles creo que están máis acostumbrados a estas cousas, creo que se sorprenderon un pouquiño. Nos fomos os primeiros, pero bueno, creo que gratamente polo menos, non? Bonecas, coches, libros, xogos de mesa e así ata completar a longa lista de xoguetes que esta mañá foron entregados a Cáritas. Darlle inmensas gracias a eles por este tipo de campañas que están funcionando e que están resultando, e de feito nos agora entre hoxe e mañán xa entregaremos de xoguetes os Reis Magos para que os leven ás casas. A boa acollida desta campaña solidaria é un incentivo máis para darlle continuidade en vindeiros anos. Fernando e o seu equipo teñen claro que seguirán a colaborar con quen máis o precisa, pero en vista do éxito van ter que ampliar instalacións para acoller a marea solidaria dos boirenses. A min gustan estas iniciativas, tuve un apoio de equipo e foi un traballo de todos e foi genial, e ojalá o ano que ven pois tellalle que ocupar a mesa a Pablo, a Fernando e a todo o mundo para enchela de xoguetes, e ojalá. Sorprendeunos moito, tantísimos regalos, pensamos que íbamos ter pouquiños e vamos ter que ampliar un pouquiño máis a oficina e facer máis hueco para o ano que ven.